A sonrisa tan amplia que teño é porque cheguei a un sitio que lle tiña ganas dende fai moito tempo de visitar, de coñecer e, por suposto, de disfrutar de él. Sí. E estou. Estou no río Verdugo. E estou na antigua central eléctrica, sí, podo dicir central eléctrica, aunque realmente a maquinaria que producía electricidade está uns quilómetros máis abaixo, pero aquí estou no que era o motor, por dicirlo de alguma maneira, desa enerxía que é a antigua presa do inferno. Sí, xa veredes, se son capaz de baixar daqui e sin caer, xa veredes. A presa, creo, eu estou agora no que é o murallón da presa, que xa veredes, non é un murallón convencional, unha preciosidade, eh? E a presa está aí atrás, que como veredes ten un nivel moi baixo. Por ao fondo, veredes que ven camiñando unha moza e un mozo que encontrei aquí de camiño, sí, sí. E, estou vendo aquí partes do que podría ser no seu día o poblado dos operarios. Ai, esperai que chegue. Aí está. Estou entrando no que sería onde estaba a agua embalsada. Non hai agua embalsada, eu brinco por aquí, porque se caigo, o camiño é máis, a caída máis pequena que por outro lado, que ten uns cuantos metros de altura, vádelo ver agora. Por aquí, isto sería tamén un aliviadero da auga e tamén o que foi a salmonera. Isto ten historia, esta presa, esta central, agora está parada porque se acabou a concesión. Entonces, parece ser que non... Ai, cuidado, ando por aquí. Parece ser que non a puderon renovar, ou houve protestas, ou demais. Lógicamente, quedou a concesión paralizada, a presa coas portas abertas. Aí estou. Sigo vivo. E veredes que a salmonera... Ando aquí, outra vez. Ai, que grande se me ve. Eu devinlle tocar a pantalla. A ver como fago. Non sei como agora. Aquí ando. Porque, home, está ben que se me mira a min. Son un tipo dos que non queda. Está ben. Pero, ao mesmo tempo tamén, hai que ver o que vos podo mostrar. Aí temos o paredón de... Eu queria baixar hasta baixo. Non sei se chegarei. Intentarei chegar. Non vos vade rir de min se cai. Bueno, decía que por aquí está a antigua salmonera, por donde supuestamente, ou por donde subían os salmóns río arriba. Ahora isto está aberto. A salmonera que corre por aquí abaixo, vedes, ta, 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 en escalóns, non ten auga, e os pobres salmóns xa nunca chegarán a Ponte Caldelas, porque se van a encontrar co este enorme muro. Bueno, o que pasa é que tampouco ni está aproveitado para nada, porque aquí hai un canal impresionante que ven dendo que era a antigua central, donde está a maquinaria, que dicía eu, vou saltar, cuidado, aí vou, aí va. Que chamaban a fábrica do inferno. Sí, señor, a fábrica do inferno. Parece ser que o do inferno ven de mal nombre porque un poquinho máis abaixo desta ponte, bueno, non vos podeis imaginar por onde vou facendo circo, eh? Cuidado, estou aquí facendo circo. Pero eu quero vos enseñar a parede da presa, levo un cordón de escalo como xapa para partir as narices de todo.
Ahí lo tenemos, mirad, ahí está. Ahí está o paredón da presa. Bueno, decía que contan que antiguamente había unha ponte que atravesaba o verdugo un pouco máis abaixo desta presa, ponte que desapareceu, xa fai, dicen que moitísimos anos. Esta ponte que estaba aí nun despeñadero do río que vai verdadeiramente encañonado, pois chamanlle a ponte do inferno. E dai recibeu o mal nombre a presa esta, a ponte esta. Estame dicindo Fernando, agora vamos contar aquí arriba, ya contovos agora, pero que non se me olvide. Bueno, aquí é por donde iría, aí vedes que hai un canal metido, por donde iría auga para a central. E por aquí por o lado seguiría a salmonera, vedes que vai por aí, ta. E alá, alá ponte. Bueno, esta fálase de que ven do ano 1900, a construción desta presa e da central eléctrica. Tuvo bastantes desgracias durante a súa construción, bastantes desgracias a falta de financiación, de cartos. E conta incluso que durante unha época quedou aquí e sin cobrar, medio abandonado pola empresa, por todos, un traballador que era coñecido polos veciños de Taboadela, Ponte Caldela, Saísua, como Pedro da Freixa. O home mal vivía aquí, pero o home deixou a piel en que isto non se acabara desmoronando, a canal seguir aberta, etc. Conta este home que incluso tiña que mendigar para comer. E o tema é que parece ser que sempre se acompañaba dun raposo. Falan de que encontrou un raposo, unha cría de raposo, e abandonaba aquí no río, e a domesticou, e a onde iba Pedro da Freixa iba o raposo con ela todos os lados. E quando despistado, mirando para todos os lados, mirando. Eu creo que se vede, non sei, se apreciado o murallón para baixo do río. Chulo. É un dos sitios desconhecidos do verdugo. Sí, señor. Bueno, eu vou empezar o camiño de volta. Hai tesouros nesta zona do río que eu ni imaginaba. E aí veñen os mozos que atopen. Que o carrapata lle chamaba Nieves e a el Manuel, non me acordo o nome, son unha desgracia. Bueno, deixo-vos aí unhas imaxenes da presa do Inferno. Espero que vos guste. Logo meterei unhas fotos e gracias por acompañarme, vale? Veña, boa tarde.